Aquí seguimos no Faladoiro, vimos da entrevista co alcalde de Santiago, Ángel Currás, imos agora ca tertulia analizar os temas que deixa a xornada, fundamentalmente as informacións relativas á operación Pokémon, das que tamén falamos, por suposto, co rexedor compostelán. Hoxe están connosco a nosa mesa o traballador de Navantia, exdeputado do PSOE, Xavier Carro. Que tal, Xavier? Hola, moi ben, benvido. gracias. E os abogados, Javier Sánchez Agustino. Que tal, Javier? Hola, moi boas, que tal? Benvido. E Xosé María Rodríguez. Que tal, Ia? Benvido tamén. Moi boas. Bueno, dicía eu que toca empezar falando da operación Pokémon, e xa contades porque como ven o día, non? Un día máis con moitísimas informacións, pois unha vez levantado case por completo o segredo de sumario desa investigación. Bueno, os papéis da Pokémon reflicten que houbo cartos, agasallos e enchufismo para que as empresas do grupo Vendex e outras como Aquagest lograsen contratos para xestionar servizos públicos. En clave local, hoxe incídese moito niso dos regalos que, segundo os axentes de vigilancia aduaneira, recibiron pois tanto o alcalde de Santiago, Ángel Currás, como os seus antecesores, Gerardo Conderroa e Xosé Sánchez Bugallo, e concelleiros do goberno e da oposición, así como funcionarios. Bueno, antes de entrar polo miúdo e de escoitar algunha declaración que quero poñervos, unha primeira impresión nun minuto sobre os papéis da Pokémon. A ver, Xavier, ti con que sensación te quedas logo de ler os xornais estes días? Bueno, nun minuto, unha sensación moi negativa, non? E un amplio sentimento de preocupación moi fondo, non? Porque efectivamente hai pois indicios de corruptelas de maior e menor cuantía, pero eu creo que o que sí queda evidente pois é unha práctica por unha parte dos corruptores, non? Por parte das empresas que están dispostas a intentar comprar as vontades das persoas con diñeiro, con regalos, e por outra parte persoas que se prestan a eso. Me parece que é moi preocupante e creo que a xusticia debe de todo isto separar a palla do grao, pero desde logo as actitudes que se demostre que así foron, pois castigadas contundentemente, tanto as dos corrompidos como as dos corruptores, porque eu creo que a este tipo de empresas que actúan así, pois tamén se lles debería de inhabilitar para contratar coa administración pública como unha sanción xudicial, que non sei se está dentro Si se pode facer ou non, pero creo que sería... Pero mellor saben os letrados que nos acompañan. A ver, Ia, ti que pensas? Pois mira, eu a respecto da Pokémon teño unha doble opinión, non? Por unha banda está o tema da desolación, non? Que en primeiro lugar pois chega, non? Con estas cuestións, pois nos sentimos outra vez identificados con aquel non nos representan que tanto sonou hai uns meses ao comprobar que efectivamente que todos os partidos políticos hasta agora representados, ou na súa maior parte, ou os dos partidos principais están inmersos en problemas de corruptelas pois relativamente graves. E dicía nun doble sentido, este no sentido negativo e no positivo de entender que a xente por fin poida chegar a un punto no que empece a darse conta de que o cambio ten que sair de nós, de que ten que sair dos veciños de cada unha das vilas e cidades, pois que tomemos decisións ao respecto. Esa é a primeira reflexión que fago acerca do tema da Pokémon. Javier? Pois a reflexión é que quizáis a conclusión a que un chega é que despois de ver todo isto, o malo desto é que moi probablemente isto nin sequera fora unha trama, non? Simplemente foran prácticas consentidas con carácter xeneral por parte da xente, é dicir, comportamentos que pola súa reiteración convertíase en ordinarios e normais, non? E ata certo punto asumidos por todos. E iso, sin dúbida, claro, é todavía máis grave, non? Porque se aínda fora unha trama, evidentemente habería que perseguir unha serie de persoas que se puseron de acordo para organizar este tipo de prácticas corruptas. E o máis grave de todo eso é que pola súa generalización nun ámbito determinado dos concellos, neste caso no Concello de Santiago de Compostela, porque estamos aquí en Santiago, pero noutros concellos de Galicia, moi probablemente se pode generalizar a moitísimos concellos de España onde este tipo de prácticas, este tipo de corrupcións, este tipo de comportamentos, pola súa reiteración, pola súa práctica por parte de todos os que estaban nese eido, pois convertíanse en condutas asumidas como algo normal, ordinario e demais. E logo, por decir algo concreto sobre este asunto, no caso do cohecho, ou no caso do tráfico de influencias, aquí hai máis abogados para correxirme,
dá igual a cuantía do que se dá e do que se recibe, é dicir, o cohecho é dar ou solicitar dádiva para obter, para facer para producir unha determinada conducta ou comportamento administrativo que poida ser favorecedor ou beneficioso para aquela persona que dá a dádiva. Por tanto que, xa digo, non? Esa é un pouco a primeira conclusión, e sobre todo que moi probablemente fallen os instrumentos de control e de fiscalización da administración pública, non? Que se viron neste caso pois aminorados ou de alguna maneira pois sobrepasados por este tipo de comportamentos. Bueno, pois por eses agasallos dos que se fala no sumario da Pokémon, preguntámoslle o alcalde de Santiago e ele dicía que só recibiu unhas botellas de viño, de feito restaballe un pouco de importancia, non? Sobre todo se compara, dicía el, con cousas, informacións que chegan dende outras grandes cidades galegas que tamén están salpicadas pola trama Pokémon. Bueno, sobre os regalos falaba tamén, e era bastante máis tallante, a voceira do goberno local, María Pardo, que dicía isto a hora de referirse aos agasallos que chegan das empresas. Aquí hay que diferenciar entre lo que es la legalidad y la moralidad, La legalidad hay que cumplirla exactamente, y de la moralidad tendrá que ser responsable cada uno de sus actos. Cada uno de sus actos. En cuanto a los regalos en sí, bueno, pues uno sabrá si los recibe, por qué los recibe y qué consecuencias tiene recibirlo. Yo vuelvo a decir, desde luego, creo que al señor Camps le dio muchos problemas, ¿no? El coche impropio que dicen. Bueno, pues aquí tamén hai alguno. Aquí tamén hai algún, di María Pardo. Bueno, tamén lle preguntaban por esta cuestión o presidente da Xunta e ele lembraba que o feito de que un cargo público reciba regalos a cambio de adxudicar contratos está tipificado no Código Penal, bueno, evidentemente, e dicía que vai seguir sendo prudente a hora de tomar decisións cos cargos do seu partido que están pois imputados nesta operación, bueno, a espera de ver se hai ou non delicto. Este outro debate que está pois sempre permanentemente en riba da mesa en relación ca operación Pokémon, eu vexo que ia arquellas cellas, supoño que porque non concorda co presidente da Xunta, entendo, non? Pois non, desde a miña humilde opinión, non, en absoluto concordo. Vamos a ver, eu concordo con María Pardo nunha cousa, ben? Unha cousa, en varias, supoño, pero vamos, en concreto agora mesmo nunha. Unha cousa é a legalidade e outra cousa é a moralidade. A legalidade será un xuez quen finalmente decida que cuestións teñen relevancia penal e que cuestións non a teñen. Pero é outra cuestión que é a moralidade. Ben, eu penso que neste caso a moralidade xa está completamente transgredida, é dicir, hasta se me fai curioso transgredida, se me fai curioso que alguén que este participando deste goberno poida chegar a falar da moralidade de cada quen, cando temos pois unha multitude de casos que realmente son gravísimos, non? Son gravísimos. Estamos vendo como hai determinadas persoas que negociaban enchufar a determinadas persoas ou familiares en determinadas empresas, xente que negociaba os contratos destas, ao parecer, das empresas que iban a traballar co Concello, negociaban hasta que porcentaxes iban a defraudar aos cidadáns de Compostela, que somos os que pagamos eses servizos. Estamos escoitando outro tipo de actuacións como concelleiros que piden a este tipo de empresas que despidan a unha determinada persona que é muller dun sindicalista porque lle está molestando no exercicio da súa laboura sindical. Estamos falando de actuacións nas cuales se intenta remover e se consigue remover ao secretario ou interventor dun concello porque, ao parecer, estas persoas se están opoñendo a certas prácticas que se pretendían. Se está falando de, incluso, se deixan entrever algunhas outras cuestións como financiación opaca aos partidos políticos, en conversas que manteñen entre esos, saber que xente, que se hai unha empresa que vai pedir responsabilidades por cesar a espadas porque puxeron 40 ou 45.000 euros na campaña, hai conversas entre particulares nas que falan desto. É dicir, a cousa é moi grave, Eu non entendo como non se tomaron xa medidas, é dicir, pero que non somente sei que cada quen dentro da súa, digamos, dentro da súa propia maneira de pensar e de actuar deba de tomar medidas, senón que non entendo como cando eles non as toman, nin o propio alcalde adopta ninguna decisión que, ao final, a persona que está responsabilizada do goberno da cidade, nin, neste caso, o señor Feijóo, toma tampouco ninguna medida. Sinceramente, Susana, a min é que pouco me importa xa o tema penal, é dicir, porque o día de mañán se declaran ilegais estas escoitas telefónicas e se acabou o procedimento penal. E que pasa? Que vamos a sair como que esta xente son moi bons xestores? Todo se olvida? Dende o meu punto de vista, non se pode olvidar todo e evidentemente sí que hai que responsabilizarse e sí que hai que tomar medidas, pero vamos, dende o meu punto de vista drásticas e xa.
A ver, Xavier e Javier concordan ou non, a ver. Eu creo que... Ia teno clarísimo. Sí, eu creo que a moral pública neste caso e a moral personal de un cargo público pois non deben de ser diferentes, non? Creo que efectivamente cando un é cargo público pois está sometido a uns principios de moral pública que se impoñen á moral privada. Quero decir que unha persona pode personalmente ser un inmoral, pero se é cargo público está suxeto ao cumprimento dunha moral pública que evidentemente pois en este caso pois non se cumple, non? Eu creo que deste caso temos sobre todo, ou deberíamos sobre todo aprender algunhas cousas, non? Creo que hai un aspecto moi positivo que é tamén o de ir construindo e fortalecendo esa moral pública, porque, bueno, eu teño escoitado moitas veces, e supoño que vos tamén, pois comentarios do tipo de fulano de tal, quen sea, non? Pois, si, home, si, rouba, pero tamén fai cousas, entonces, ainda que roube algo, da igual, o sea, se compensa, tal. Este tipo de comentarios se teño escoitado moitas veces, non? E, por lo tanto, e formaban parte, eu creo, que dun deixar facer e que como se estas cousas, pois, bueno, eu creo que xa non estamos en tempo diso e creo que esa moral pública hai que irla construindo e creo que un caso como este nos ten que enseñar a saber onde se poñen exactamente os límites das cousas e evidentemente, pois para min, desde logo, non é o mismo recibir un sobre de diñeiro cada mes que recibir pois, unha axenda de publicidade dunha empresa, por exemplo. Non creo que sean cousas que se poidan comparar e supoño que a xustiza en estas cousas pois poñerá a raya onde teña que poñela. Non? E despois hai outra cousa que tamén creo que temos que aprender desto e é que ten que haber mecanismos de control que sobrepasen o ámbito das institucións afectadas. Quero dicir, o que non pode ser é que se un concelleiro, ou un alcalde, ou un diputado autonómico, ou un xestor público de calquer administración pública, pois está inmerso nun caso así, sobre todo cando é un cargo electo, non? Porque cando non é un cargo electo, efectivamente, pois o responsable correspondente pode cesalo, non? Se é un conselleiro, pero se é un cargo electo, pois como o escano é propiedade da persona, entre comillas, según dice a Constitución ou ao posto de concellado, pois non se pode cesar, podes expulsar do partido, que non deixa de ser unha, pois a veces unha disculpa, non? Se expulsa do partido e despois cando nas próximas eleccións volve a ir na lista e non pasa nada, non? E entón eu creo que debería de haber mecanismos para que ante un caso de corrupción política no exercicio dunha función pública, pois houbera un organismo ou unha entidade, un tribunal de contas, non sei exactamente que poidera efectivamente cesar a un alcalde ou concelleiro que incurre en actitudes deste tipo. Non? E depois hai unha última variante que é o das responsabilidades políticas. Non? E efectivamente, bueno, pues en todo este caso, como digo, pues a xustiza terá que separar a palla do grao. Hai persoas que dentro deste proceso defenden a súa honestidade e eu non teño por que dudar deso e dicen que alguén puido utilizar o seu nome pois sin que eles o souperan. Bueno, pois non sei se é verdade ou non e todas esas cousas terá que a xustiza ver o que é capaz de probar ou de comprobar, non? Pero eu creo que desde o punto de vista dos partidos políticos pois ten que haber un mensaxe claro de que este tipo de comportamentos hai que erradicalos da vida interna dos partidos. E ao final, en ningún caso, creo que os intereses personais dunha persona, sea quen sea alcalde, concelleiro ou que sea, en ningún caso se poden poñer por diante do interese electoral dunha forza política que no seu conxunto non ten por que asumir pois os erros persoales que poidan ter persoas que no seu día concurriron unha lista no nome dese partido. A ver, Javier, despois do dito. Bueno, pois,
A verdade é que entre os que estamos aquí moi probablemente poderá haber debate sobre este asunto, pero non vai haber discusión, non? É dicir, estos son comportamentos reprobables desde un punto de vista social e, por tanto, evidentemente todos os que estamos aquí estamos para criticar este tipo de comportamentos, non? Porque se algo ten que ter un responsable público, un responsable político é ter unha conduta exemplarizante, exemplar frente aos cidadáns, non? Se aqueles que son pois un pouco destinatarios ou obxectivos onde poñen pois a opinión pública, os cidadáns, o foco, non, do seu exemplo, pois evidentemente son nos responsables nos sectores públicos. Se eles non dan exemplo, evidentemente, pois apaga e vámonos, non? Si para algo vai a servir a Pokémon, efectivamente estou de acordo con José María que efectivamente, moi probablemente, a mellor isto, moi probablemente ou non probablemente, pois non acabe en responsabilidades penales, sobre todo para algúns, para outros sí, non? E iso que non pode levar pois, pero para os menos, imaginamos, claro, non? Digo, porque imputados van máis de 100. Si non hai exigencia de responsabilidades penales para algúns, ou para todos, ou para ningún, pois sí que ten que levar a unha reflexión amplia a la Operación Pokémon en canto a que hai que facer unha reconstrucción dos comportamentos éticos dos xestores públicos. Evidentemente, esa é a importante reflexión que hai que facer, non? O que parece que os comportamentos, eu digo éticos e non morais, porque a min gustame máis a palabra ética, sí, parece que estaban bastante demolidos, non? No que na estrutura interna da administración pública dende un punto de vista político, non? E, por tanto, creo que hai que ir nesa dirección, non? De que a Pokémon sirva como aprendizaxe de cales deben de ser os comportamentos éticos na administración pública e de cal debe ser o comportamento do xestor público con respecto á administración que representa, non? Porque nese sentido a mí pareceme que había, xa non só polos políticos, sino por parte da xente de que todo o que era parte do Estado, pois como non era meu, que máis dá? Si gastalo, rompelo, tiralo, e a partir de aí empeza todo o demais, non? A segunda das reflexións que a min gustaríame facer con respecto á Operación Pokémon é que todo isto podría terse evitado, non? Se verdadeiramente todo eran cuestións que se reducían, que non o sei, porque a min non me gustaría caer en descontextualizar a Operación Pokémon, non esperar un pouco a cales poden ser os resultados das investigacións, das probas e demais, non me gusta descontextualizala para ver realmente que foi o que se fixo. Efectivamente, haberá comportamentos de primeira, de segunda, de terceira, non? Aqueles que colleron unhas botellas, outros que colleron cartos, outros que fixeron favores, outros que enchufaron a xente, xa se verá logo penalmente como eso. Roles de 4.000 euros. Pero evidentemente todo podría terse evitado si verdadeiramente os propios políticos tiveran un pouco de interés en evitalo. E como? Pois legislando sobre este particular, é dicir, limitar o importe a cuantía dos agasallos. Como se fai en Estados Unidos. A partires de unha determinada cuantía, o agasallo convírtese en algo máis que agasallo e, por tanto, o político que o recibe, o gobernante que o recibe, o responsable da administración que o recibe, ten que dalo ao patrimonio do Estado ou devolvelo. Entonces, esta era unha lei que se fai nunha tarde. Entonces, o que hai que preguntar é por que os políticos non fai esta lei, non? Porque se preocupan de outras cousas moito, pero non se preocupan desto. E agora, este asunto da Pokémon, que se circunscribe ao ámbito territorial galego, pero hai outras Pokémons con outros nomes en outras partes de España, pois debería levar aos políticos a preocuparse verdadeiramente deste asunto e legislar sobre este asunto. E logo, finalmente, unha cuestión sobre a imaxe da política en xeral. Neso coincido con vos, non? Efectivamente, a imaxe da política en xeral vese claramente perxudicada xa, si xa estaba dabondo, pois, con este tipo de comportamentos, se xente que chega á conclusión de que todos son iguais, non? E logo, cando vemos que aqueles que están implicados nos asuntos están optando por liñas como eu estaba facendo un acto de caridade, eu estaba facendo un acto de humanidade, eu estaba atendendo a unha situación de emerxencia social, vamos a ver, afortunadamente en España é un estado desenvolto, moderno, coas súas carencias, efectivamente, pero un estado europeo que non podemos decir que este subdesarrollado, non? E hai liñas de bienestar social, de asistencia social, mesmo fora do que é a administración pública, están as ONGs, Cáritas e demais. É dicir, que o que ten que facer un político non é estar repartindo postos de traballo, é dicir, un político terá que derivar esas persoas que están en situación de necesidade a esas liñas de asistencia social, de subvencións, de rentas de inserción social, informarlle de todo, pero non dar, é dicir, un político non está
para facer de axente de colocación de emprego, porque, entre outras cousas, eso distorsiona o mercado de traballo, porque aqueles que non teñen a capacidade de acceder ao político, evidentemente, están en situación de desigualdade con respecto a estas outras persoas que, aínda que están en emerxencia social, que eu non dubido que foran actos de humanidade, o político ten que saber que esa non é a súa función. Eran un par de botellas de viño e casi calquera está bueno, á altura. Agora se verá cales son as botellas de viño e as añadas das botellas de viño, non? Por facer un pouco de E brincadeira. hai de todo. E se me permites unha última cousa, é dicir, os comportamentos pouco éticos ou carentes de ética teñen que ter, eu entendo e coincido con vos, que teñen que ter unha responsabilidade política, porque noutros países dimítese por moito menos que por isto. Algún titular que nos quede por apuntar? Titular. Eu creo que en relación ao que decías de limitar o importe dos agasallos, desde logo algunha línea hai que poñer, evidente. E tamén, en isto, creo que tamén hai que plantearse o tema da financiación dos partidos políticos, levan varias reformas e o tema eu creo que sigue sin resolver, non? En Estados Unidos, por exemplo, a financiación é libre, existen os lobbies de presión, eso sí, todo está publicado, non? E ti podes comprobar quenes son os que financian o Partido Republicano e quenes son os que financian o Partido Demócrata. E como votante podes decidir que un partido que apoia as petroleiras, por poñer un exemplo, pois non votas ou que sí, non? Bueno, eu non sei se o sistema, se estamos suficientemente maduros para un sistema deste tipo, pero todo empezar. Desde logo eu creo que ten que haber un maior grado de transparencia en todo isto e o que non pode ser tampouco é pensar que a representación política é algo que se fai gratis desde o punto de vista do diñeiro público. Os partidos políticos necesitan os recursos para funcionar, non? E a mí me parece que... Estamos vendo co grupo mixto estes días no Parlamento tamén. Me parece que unha de dúas, ou financiamos con impostos ou financiamos a través destes lobbies dunha forma transparente, pero hai que desde logo resolver esta cuestión, porque o que non pode ser é que se financie por detrás a través de operacións como esta, non? A ver, o teu titular, Ida, que che queda? Pois o meu titular tendo analizado xa por unha banda que sería convinte facer leis digamos, para axudar a previr este tipo de comportamentos, e por outro lado que había que afrontar cuestións máis potentes como é de financiamento dos partidos, na que concordo tamén co expresado por Xavier. Quizais eu, a miña parte, digamos, é que a solución a todo isto está na propia cidadanía, nos propios veciños, non? Que son os que finalmente cos seus votos, pois son os que teñen que decidir a quen colocar no seu sitio e facer novas apostas e que consideran oportuno, porque parece que isto é, moitas veces falas coa xente, como decíamos, non? E o ven como normal, é dicir, isto é un castigo caído do ceo que temos que aturar, ben, pois, simplemente o meu titular sería que non, que a xente por fin ten que darse conta de que non, que eso poden mudalo eles cando estimen oportuno. Bueno, tamén é certo que nesta situación, lendo, escoitando e vendo que estamos a ver estes días, bueno, os políticos da nosa cidade son bastante afortunados, digamos, da tranquilidade coa que a xente afronta esta situación. Hai moitos cotilleos tamén no sumario, supoño que antes comentábamos algo antes de comezar a tertulia, non? Digo, hai cousas que xa entran un pouco no capítulo de cotilleos, morbo, non? É que hai unha cousa que creo que ten que ver coas novas tecnoloxías e coas novas formas de levar os procesos judiciais. Pois antes da existencia generalizada das coitas telefónicas, os sumarios, e vos que sabedes máis desto, pero os sumarios eran informes, non? Más ou menos, ou documentos escritos que alguén se poñía a escribir nun momento determinado. Agora non, agora, claro, o informe do sumario é unha conversa que unha persona calquera, con boa ou mala fe, ten nun momento determinado da súa vida, onde pode dicir unha estupidez ou unha cousa moi acertada, non? Entón, claro, hai efectivamente, como ti dis, unha parte rosa en todos estos miles de folios que hai, que eu tampouco non sei moi ben hasta que punto interesa que este aí ou non, e hasta que punto é positivo que conversacións privadas de personas que, mellor, no 90% nada teñen que ver co caso, esteñan nos medios de comunicación e, desde logo, tamén unha cuestión a reflexionar, non? Sobre este asunto. Bueno, a curiosidade matou o gato, non? E, bueno, pois a curiosidade é algo innato do ser humano, non? Entonces, por desgracia ou por fortuna,
pois detrás da curiosidade hai comportamentos bons e comportamentos malos, non? E efectivamente hai moito fisgón no mundo, non? E todas esas persoas pois, probablemente estarán disfrutando con aquelas partes que non son tan delictuais, senón que respostan un pouco máis á parte privada, non? Pero, bueno, efectivamente, neste caso, bueno, a mellor poderíase deslindar ou distinguir entre aquelas partes do sumario que afectan á vida privada e que a mellor non tiñan que ser publicadas daquelas outras que teñen verdadeiramente pois unha trascendencia verdadeiramente penal, non? Aí saberá a Suiza a razón de por que todo está no sumario ou partes que non están. Tampouco sabemos neste momento se verdadeiramente xa se quitou moitísimas outras cousas que son atinentes á vida máis privada e íntima da xente, non? E que aquilo que saliu, pois, ten a mellor, pois, unha tangencialidade ou algunha vinculación cos comportamentos supostamente ou presuntamente delictuais. Habería? Non, eu tamén, efectivamente, o xuece que debe de controlar que conversas son as que son, digamos, interesantes para no campo penal ou poden ter algún tipo de relevancia e cuales non. Tampouco vin eu moita salsa rosa nos escritos, é dicir, evidentemente esta xente que falan entre amigos moitas veces, ve que son conversas entre xente que ten moita confianza, pois é de supoñer que seguramente mantiveran outro tipo de conversas que non están saindo, entón, nen quero que salgan, que quede claro, pero que vamos, que sí que penso que houve unha criba no sentido de discriminar que cousas eran relevantes para o asunto penal e cales non. Evidentemente, hai cousas pois que son chamativas, non, e que non se sabe hasta que punto son relevantes, non? Como, bueno, pois conversas acerca da capacidade do señor Currás por parte de outros concelleiros do seu partido, ou a opinión que tiña o concelleiro de Deportes sobre outras concelleiras que había no seu partido, que saíron tamén publicadas na prensa. Ben, desconozo que foi o que veo a Sueza de relevancia neso, pero bueno, se están aí é porque seguramente nesa discriminación ele entendeu que sí que eran importantes. Bueno, facemos unha pequena pausa para a publicidade e á volta falamos de outras cuestións que son noticia tamén estes días. Pequeno descanso, volvemos de contado.